Máis cousas. Falamos un pouco do cual é o ambiente en Lugo. Hai unha organización vinculada á Esquerda Unida que ten unha páxina web que se pode consultar, que fala de corrupción en Lugo. Fala en concreto, fai unha acusación moi concreta, di que hai unha certa omertá entre os grupos políticos maioritarios. Falamos do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, porque non esquezamos que na Operación Campeón hai xente dos tres partidos implicado e que, bueno, que hai un certo acordo entre todos estes partidos para non falar das cousas que están acontecendo en realidade. Que maravilla poder facer política desde unha páxina web e non ter... E o peor de todo é que igual obteñen algún resultado, xa o veremos. En absoluto. En absoluto. O que pasa que somos xente moi respetuosa co Estado de Dereito. Oiga, usted que diría si eu, pois nun dos casos que vostede citaba no Carioca, un que vai como testigo, di de min, isto está escrito, Fernanda, di de min que teño dous pisos no seminario e un piso na calle da Reina esquina Santo Domingo. E a xente de Lugo que me coñece de sempre sabe que isto non é certo. Que ganaría o PP ou o Bloque si dicen: mira, o alcalde de Lugo aparece? Entende? Isto é un conto que se contou moitas veces e que hai unha persona que diante da señora xuiza, eso sí, dice: home, a min dixéronme, parece... Non hai omertá. Ao contrario, hai oposición e teño unha oposición no Concello moi dura, como debe ser. Pero nos outros casos é o que pasa que sabemos como somos os políticos. Sabémolo e, polo tanto, como non se pode facer ningunha acusación, polo menos contra a miña persona, ningunha, pois non a fan. E se a fan, xa lle digo, a escondidas ou a través dun pasquín nas eleccións no ano 2007 e outro simpatiquísimo, moi simpático, nas últimas eleccións. Que decía o pasquín? O pasquín 2007 falaba dos meus pisos, dos meus numerosos pisos, estos do seminario. Antes decían que tiña un, naquel pasquín decían que tiña un, ahora dicen que teño dous. E cantos ten? Teño, pois, o piso no que vivo desde o ano 1981 e un apartamento en Sanxenxo desde o ano 1998, antes de ser alcalde. É o que teño. Non teño outra cousa. Vivo, eu non estou en E outro política. pasquín, porque falaba de dous pasquíns, o segundo que decía. Outro era moi simpático, máis vale non falar Non del, non lembrar del. Pero bueno, son cousas lamentables, eu non as faría nunca dun adversario político, pero de min fixelo. Pero de omertá en absoluto, sino que é unha posición de algún moi cómoda de estar sentado, botando lixo contra os demais, esperando que así lle podan caer votos, sin facer absolutamente nada pola cidade, sin comprometerse pola cidade. El 18 de mayo de 2006, fuerzas de élite irrumpieron en la Diputación Provincial de Lugo, la llamaron Operación Muralla y terminó con 10 detenidos por supuestas adjudicaciones irregulares. Y cuando todavía nadie se había olvidado de la Operación Muralla, otro escándalo sacudió la ciudad. Se destapó una red que supuestamente anulaba multas de tráfico. Fue una de las primeras grandes operaciones contra la corrupción y terminó con la dimisión de dos altos cargos. Pero sin duda fue la llamada Operación Carioca la que estremeció a Lugo, una red de prostitución de la que formaban parte policías, guardias civiles, empresarios y una lista sin fin de personas influyentes. Y si hay una operación que ha llegado lejos es la Campeón. Con Jorge Dorribo a la cabeza salió a la luz una trama de supuesto cobro ilegal de subvenciones, una operación que ha salpicado ya hasta un exministro. Todos los escenarios por los que acabamos de pasar confluyen en uno solo, aquí, en estos juzgados que ya han acaparado cientos de portadas. Nosotros hoy nos preguntamos, ¿qué pasa en Lugo? Eso es lo que me pregunto yo, ¿qué pasa en Lugo? Eso es lo que me pregunto yo muchas veces cuando leo la prensa y miro la televisión. Algo habrá, cuando se habla tanto, algo habrá. No, no está esto bien controlado. Pero como en todos los sitios, ¿no? Pero que coincidieron todos en esta provincia. A lo mejor en otros sitios tampoco se busca. Creo que os políticos que se tomaron moita libertad e por iso hai tanta corrupción. Se ha abierto la tapadera que todo lo ocultaba. ¿Cree que la imagen de Lugo se está viendo perjudicada? Por supuesto que sí. Todo lo que sale nos telediarios es un Lugo que dá pena verlo. No, yo creo que es la de determinada clase empresarial y política. Ah, de Lugo, ah, tal. Ya sales por ahí, ya casi tienes que ocultar tu sitio de donde eres. Hay que ser conocidos por algo, porque la muralla ya está muy vista. Yo me parece que Lugo que aún es un sitio tranquilo. Lugo es una de las pocas ciudades de España que tiene precisamente una plataforma contra la corrupción. No sé en qué momento decidisteis que era necesaria. Decidimos constituirnos en plataforma en outubro do ano pasado de 2011 para precisamente loitar contra esa plaga que consideramos que é a corrupción política, non? Digamos como que isto fora o centro neurálxico. Tres componentes, unhos son empresarios con ganas de facer cartos, políticos dispostos a dar licencias e funcionarios dispostos a avalar con os seus informes técnicos pois cuestións irregulares. Esta noche tenemos en el programa en Vía V al alcalde de Lugo. ¿Qué mensaje le gustaría enviarle? Que trabaje. Yo veo que ha hecho muchas cosas por ahí. Claro, todo bien tampoco se puede hacer. En el momento que llegan arriba, todos van a lo mismo. Hombre, yo creo que no lo hace nada mal, ¿no? Pois a ver, que el tamén tuvo problemas, non? Algo coa justicia, así que aclare polo menos os seus problemas. No me parece una persona que se deje corromper fácilmente. Que si en realidad no tiene nada que ver, que lo aclare. Que gobernen coa máxima honradez e que distribuyan os cartos públicos como si foran deles, que eso é o que non fan os políticos. Bueno, pois isto é lo que nos encontrábamos por Lugo. Bueno, a xente está preocupada, eh? Sí, a xente está preocupada. Vamos, había moitas frases que podían dar para un titular, Sí, ¿no? pero bueno, pero a min eu creo que recolle agaso unha opinión moi interesada de un membro de Esquerda Unida e de outro que bueno, daría, eso dá pa falar pa outro programa. Si quere outro programa, dedicamos.